O Entroido, tal e como chega, marcha. E coa súa marcha chegan cambios no estacionamento. Vémolo agora no xornal semanal. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este xornal semanal. Este martes vanse producir cambios no estacionamento nas rúas Pérez Biondi e Sampaio, concretamente nos treitos máis próximos á Farola. Nambas dúas rúas pasarase a estacionar no lado oposto ao que se fai actualmente. E isto, comentan dende a policía local, permitirá ter máis prazas de estacionamento á vez que non será necesario cruzar a rúa para entrar na zona peonil. E continuando co tráfico, o voceiro do PSOE estradense, Luís López Bueno, reclamou que se faga un plan de choque para arranxar a rede viaria municipal, que quedou bastante danada co paso dos temporais. Ademais, reclamoulle ao goberno municipal que solicite o arranxo de estradas de titularidade provincial, autonómica e estatal, nomeadamente da Nacional 640. O certo é que nalgúns casos sí que apareceron novos desperfectos nas estradas, pero noutros simplemente agravouse o que xa había. Na avenida Fernando Conde, os veciños comentan que agrava chega a entrarlles dentro dos seus edificios. Ademais, en rúas como a Pozo do Barro, a do Moble, a Antón Losada Dieguez, a Avenida da Cultura ou a primeira travesía de Fernando Conde xa nos atopamos con buracos no asfalto. Xusto este sábado, no Politicando, Gonzalo Louzao falou da Nacional 640, pero tamén reservou un parágrafo para falar do estado da rede viaria municipal. Son moi consciente de que a Administración municipal ten moito para onde mirar e moito que arranxar nos seus 2000 km de infraestruturas. Se xa nos custa, e podo garantir que moito, chegar ao que temos, este tempo non fixo máis que agravar a situación de moitas estradas. Non pretendo nin negalo nin esquivar responsabilidades. Vimos planificando un esforzo inversor moi grande e o mal tempo, ademais de paralizar as obras, veu complicar a situación. Asumímolo e afrontarémolo. Farán outros. E en canto a Nacional 640, alén do mal estado no que se atopa, este venres rexistrouse un accidente no que resultaron feridas 2 persoas. Ademais, en Guimarei, outra persoa tivo que ser trasladada en helicóptero despois de ter un accidente. E en Figueiroa ardeu un coche. Nun minuto vemos as imaxes que nos deixou o Entroido estradense, pero antes repasamos outras noticias da semana. TXT Eldre representará a Galicia no Festival Intercéltico de Lorient en Francia. É o festival máis importante do mundo celta. Presentada a programación cultural de primavera, poden consultar na web do Xornal da Estrada. O BNG impugna os orzamentos por posibles desviacións de contribucións especiais que farían que, ao ter que corrixirse, o orzamento sexa deficitario. Dende o goberno municipal, Alberto Blanco lembrou que os partidos políticos non poden presentar alegacións. Pola súa banda, Reices respondeu e negou esa afirmación. En Codesede cederon 7 predios da concentración parcelaria ao Concello. A Estrada acolleu unha exposición de Harry Potter. E agora imosles ensinar unha imaxe espectacular. En Migoi, un raio caeu sobre unha árbore e creou un surco sobre o chan, pero que ademais rompeu o asfalto da estrada. Aberto o prazo para presentar candidaturas aos premios Rebumbio. Pois mira, a verdade E lembre que xa está disponible a entrevista a L. de Lewis, que actuará no Sampaio 2026. A chuvia aprazou para o vindeiro domingo o concurso de disfraces e o sermón do Padre Xiao, pero non impediu que se celebrase o desfile das parroquias. Coas imaxes deste desfile, máis as do enterro do Salmón, despedimos este xornal semanal. Moitas grazas por estar aí e vémonos. O Entroido é esa época do ano na que as ovellas abren un desfile e detrás dela van os que construen a autovía. Mentras, a Televisión de Galicia fala cos galiñas, que seguen confinadas. O musical do Rei León venden de couso a vez que dende día nos permiten viaxar a idade moderna. Temos diferentes representacións do campo galego e do bosque mitolóxico. Vemos fantasmas e cazafantasmas, e a igrexa ven a nós, non nós a ela. Bailamos no espazo usando un soplo. E cando cae o peor chaparrón, chegan as Dancing Queens.
Rivela lembra que seguen sen cobertura mentres nos dan a probar un boviño. E Santeles reivindica o de aquí fronte ao Mercosur. Matalobos lévanos ao Salón das Lobas e dende Fernando Conde lembranos que a baliza é obrigatoria, non unha opción. E antes de darlle paso aos generais, vemos o Gran Prix por primeira vez no... Para comprobar que todo o mundo está utilizando a baliza. En el caso de Mazo, Sobres cheos de diñeiro. estou falando de Altri. E despois dos generais tocou agardar a sábado, día no que tristemente faleceu o Salmón. A comitiva partiu da Sala a Banca ata a Porta do Sol, onde se lle puido dar o último adeus. Hai que ver como se coidou dentro daquela hasta agora. Mirada que cara ten, está como a primeira hora. Ele estaba gordo a guapo e gozaba de boa salud, pero pillou un atracón que o mandou tomar polo cu. E con moita tristura no corpo, pero con moito ánimo tamén, empezamos a traballar para o Entroido do ano que vem.